O programa das festas mantén unha estrutura semellante á de anos anteriores, cunha mestura entre tradición e modernidade. As celebracións arrancarán mañá venres coa lectura do pregón na Praza do Concello, este ano a cargo das traballadoras da conserva, a quen se lle renderá este ano homenaxe, destacando a importancia deste sector no desenvolvemento do municipio. A partir de aí, 5 días de troula e diversión, cun único obxectivo por parte da Comisión de Festas, elaborar unha oferta ampla e variada, adaptada aos gustos das distintas idades. Sen dúbida, as verbenas serán un dos pratos fortes dos festexos, coas mellores orquestras de Galicia, como é o caso do combo dominicano Panorama e París de Noia, que estarán o luns, o martes e o mércores, respectivamente. Mañá venres tamén se celebrará o Concerto pola Igualdade na Praza do Centro Social, coas actuacións da Roda e Naila Xami. O sábado no Parque da Cachada terá lugar a tradicional recreación da malla, coa actuación tamén dos grupos tradicionais Faíscas, Arume e Lumieira. O domingo terán lugar as actuacións de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre, o martes tocará o turno a Caxade e o mércores actuarán Ortiga e Maryland.